falando de prácticamente está ao bordo da desaparición un sector tan importante para a comarca de Vigo, en todo caso para o que Galiza enteira, ¿no? Un sector económico que move máis de 15.000 traballadores na comarca, nestes momentos está prácticamente agonizando. Como nos dixemos no seu momento, bueno, pois está claro que tanto o goberno da Xunta, de feito temos ahora a mesa do naval que estaba para o día 7 que foi anulada, como o goberno central do Estado, o goberno do PSOE, que simplemente mirando para outro lado está mirando como este sector pois se desfai, ¿no? Nós sempre dixemos que isto a única solución é unha solución política, ten que haber un compromiso político de sacar o sector, e é ben doado. En 15 días podría salir o sector da situación que se encontra. É dicir, o goberno ten capacidade para presentar un novo tax lease en Europa, avalado polo propio goberno, que implique que os asteleiros empecen a contratar, que iso que podría un pouco, digamos, empezar a salvar a situación.